Susto esta tarde en Santiago por unha explosión nun edificio da rúa Vistalegre. Polo menos unha persoa foi trasladada ao hospital por queimaduras. Os bombeiros seguen traballando nese punto. En Carballo, o reventón dunha antiga balsa mineira do Monte Neme deixa estas imaxes. Toneladas de lodo e pedras arrastradas ladeira abaixo. Por sorte, non houbo feridos nin vivendas afectadas. Si foi preciso, pecha a estrada que conecta Leiloio e Razo. Agora a circulación xa está restablecida. A páxina de sucesos levámola tamén a Alxeciras. Ali un home matou presuntamente a súa nai e deixou ferido de gravidade o seu pai no domicilio familiar. O suposto asasino, de 45 anos, foi detido despois no aparcadoiro dun centro comercial. En canto tempo, xe foi un día de tregua en Galicia con moi poucas precipitacións. Algo que moitos agradeceron despois de días debaixo da chuvia. Os expertos din que estas treguas afectan o noso estado de ánimo. Nuns minutos descubrimos como. E aínda non hai acordo para evitar a folga indefinida de autobuses da provincia da Coruña. Iso sí, o paro aprázase por agora ata o martes. O obxectivo, retomar as negociacións o luns pola mañá. A nota de cor deste sábado pon ao entroido que vai collendo ritmo en Ourense. Arestora, en Xinzo, hai festa despois da colgada do Meco e en Maceda os celos levaron a cor e o ruido polas aldeas da contorna. Boas noites. Unha persoa resulta ferida tras unha explosión nun edificio de Santiago. Tivo que ser trasladada ao hospital con queimaduras. Imos en directo ata a rúa Vistalegre. Ali está Iria Soengas. Contanos, Iria. Sí, David, pois de momento non hai moita información oficial. Si sabemos que pouco antes das 7 da tarde se producía un forte estourido aquí no número 46 desta rúa de Vistalegre. Segundo as testemuñas, houve unha explosión moi forte que fixo tremer tanto ese edificio como os dous lindeiros e un home tivo que ser trasladado ao hospital coas queimaduras que lle produciu a deflagración. Os veciños que viven neste edificio foron desaloxados. De momento non puideron voltar ás súas casas, din algúns que lles dixeron que probablemente ata mañá non poidan regresar e os bombeiros neste momento están a revisar o interior do inmoble para comprobar se houbo danos na estrutura para garantir a seguridade dos veciños cando volvan ás súas casas. Tamén, segundo algúns dos veciños desta zona, nos dixeron que a estourido se debiu a unha explosión dunha bombona de butano no primeiro piso que din estaba ocupado. Grazas, Iria. Esta tarde, a estrada que conecta Leiloio con Razo puido recuperar a circulación. Así, a vía quedara sepultada baixo toneladas de auga, lama e pedras tras o reventón dunha das antigas balsas mineiras de Monte Neme. A Xunta descarta que haxa contaminación na zona. A correntada arrastrou monte abaixo centos de toneladas de pedra e lodo que sepultaron a estrada e causaron estragos en pistas forestais a escasos metros do núcleo de Aviño. A rotura da balsa foi provocada polo colapso dunha antiga galería mineira oculta á vista baixo o nivel da auga. O que pasou foi que coa presión, o que choviu tamén este día, creciu o nivel, fixo presión, o tapón sería de terra para escombro, o que fixo foi romper o tapón, entón iso é como cando abres unha presa, sale con un disparo grande, con un caudal moi grande, porque a galería é grande. Debeu ser unha cantidade de sedimentos desa balsa moi importante. Bueno, eu vi a balsa que viñamos por aquí en bici con frecuencia e había moita auga acumulada, lóxicamente, esa baixou toda e non sei se faría algún estrago por aí abaixo da poboación. Non houbo danos persoais nin vivendas afectadas. As analíticas realizadas in situ revelan valores normais de pH e oxíxeno na auga e a Xunta descarta que haxa contaminación na zona, tal e como explicou a conselleira de Economía e Industria, María Jesús Lorenzana, que visitou a área afectada, acompañada polo subdelegado do Goberno na Coruña, Julio Abalde, e polos alcaldes de Malpica e Carballo. Esta tarde, Sanidade iniciou a recollida de mostras nas captacións privadas da veciñanza. Mentres tanto, a recomendación é empregar únicamente a auga da traída municipal.
Nos próximos días procederánse, como xa hai xente por aquí de Sanidade, todo a analizar as captacións de agua que teñen os veciños de aquí, porque teñen moitas por aí arriba, pero non pasaron por encima delas, pero en todo caso vanse analizar para que todo este correcto. A estrada que une Leiloio con Razo quedou limpa a primeira hora da tarde e a circulación xa está restablecida grazas á colocación provisional dunha prancha metálica sobre o desaugadoiro aberto no asfalto. Emerxencias sobrevoou o Monte Neme cun avión e cun dron para analizar a vista de Paxaro o traxecto da correntada. Ben, despois do respiro que nos deu hoxe o tempo, algúns até lle quitaron hoxe o po ás lentes de sol, mañá chega unha nova borrasca. Sí. Unha máis. Sí, unha máis, e chegará as últimas horas do día que volve deixar avisos no mar e tamén por choiva nalgúnas zonas do interior. Alejandro Álvarez. Sí, hoxe foi unha xornada de transición na que o peor estivo no litoral con ese aviso laranxa por ondas que roldaron os 5-8 metros de altura e ollo, porque tamén soprou bastante o vento, sobre todo na montaña de Lugo, en Muras ou tamén en Baleira superáronse os refachos de 90 km por hora. Pero como ben dicíades, mañá chega unha nova fronte neste carrusel de borrascas que parece que non ten fin, que polo momento deixará avisos, todos eles de nivel amarelo. Avisos por fenómenos costeiros, por chuvia e tamén por vento. Así que todo parece indicar que non vamos poder deixar de lado nin o paraugas nin o chubasqueiro. A situación estivo complicada no mar, aínda que o nivel de aviso foi baixando. O día empezou en vermello na costa noroeste da Coruña. Seguiu en laranxa, deixando imaxes como estas, en Uxía, e a partir desta medianoite quedará no amarelo, con ondas que non superarán os 5 metros. Ata as 8 da mañá os datos daban conta da bravura do mar, con ondas de altura media por riba dos 8,9 metros en Estaca de Bares ou os 8,5 en Cabo Silleiro. E que nas Rías Baixas o mar tamén estivo ben bravo, como deixan constancia estas imaxes da Guarda e de Nigrán. Suspendeuse de novo a actividade deportiva no mar e a frota, un día máis, tivo que permanecer amarrada. As autoridades fixeron un novo chamamento á precaución. Xa ves que hai unha pila de xente sacando fotos, e bueno, que ten que arrimarse ao mar porque o mar non entende que é traicionero e ao mesmo tempo, para sacar as fotos e acercarse abaixo hai que baixar polas pedras e están moi resbaladizas, hai moito humedad, moito verdello e para caer a levar un golpe é moi fácil. Hemos venido con precaución, ya miramos cuando es la marea alta para no acercarnos mucho. E as complicacións continúan. Mañá entra outra fronte activa deixando todo o litoral en aviso amarelo. E para o luns, se manteñen as previsións, espérase no mar máis do mesmo. Este tren de borrascas das últimas semanas están a provocar estragos tamén nas bateas. Houbo incidencias en distintos puntos da costa, as últimas no concello de Boiro e no de Cangas. A forza do vento e da ondada crevou unha batea na praia de Mañóns e en Aldán o temporal arrincou unha batea da confraría para a depuración da Meixa, aínda que finalmente conseguiron rescatala. Son os dous exemplos máis recentes dos estragos. Dende o sector din que o mantemento é clave para que as bateas poidan soportar condicións meteorolóxicas adversas. Os temporales están sendo moi fuertes, borrasca tras borrasca, é complicado, desperfecto sempre hai algún punto en que rompe, algunha viga, queixóns que se moven, algunha batea que vai a terra como pasou onte aí na parte de Aldán, pero bueno, cousas do temporal. E fíxense, esta era a imaxe que nos chegaba esta tarde en Poio. Un barco de recreo encallou na praia de Chacelas, bateu cunha pedra e fixo vía de auga. Para non afundir, manobraron e acabaron nas rochas. Os dous tripulantes están ben. Agora están á espera de retirar a embarcación da zona. Hoxe as chuvias deron unha tregua, pero mañá volverán caer con intensidade en boa parte de Galicia. E non é unha broma, porque haberá que estar atentos de novo aos ríos, que xa baixan con moito caudal. Nestes momentos hai 7 en seguimento por risco de inundacións. Mais dun aproveitou este sábado unha xornada de transición entre borrascas para dar un paseo pola natureza sen a garantía de enchouparse dos últimos días. Realmente, en toda a semana, es el día que mejor se pode estar. E dixen, vou dar unha volta e para ler xa habrá tempo, porque a verdad que os días que veñen
son todos de chuvia, pero chuvia forte, vento... Apenas chuviscou, pero o carón de ríos e fervenzas conviña igualmente ir con precaución con toda a auga que leva caída este mes baixan moi por riba do seu caudal habitual. Hai que ter cuidado, porque a mínima patinas cas pedras e marchas abaixo. A Xunta mantén activo o plan especial ante o risco de inundacións Inungal. Na tarde deste sábado había 7 ríos en seguimento. O Mandeo en Coirós, o Mero en Cambre, o Barcés en Abegondo, o Tambre en Trazo, o Gallo en Cuntis, o Cabeiro en Redondela e o Miñor en Gondomar. Este domingo poderían ser máis. A partir da tardiña vai volver chover con forza, sobre todo na provincia de Pontevedra, na montaña de Ourense e en boa parte da provincia da Coruña. O río Douro rebordou o seu paso por Zamora. O deseo e as abondosas chuvias dos últimos días aumentaron considerablemente o seu caudal, alcanzando os 450 metros cúbicos por segundo. A enchente anegou os paseos da ribeira do río e o mobiliario urbano da zona. O acceso a algúns deses paseos quedaron acoutados. A de hoxe foi unha xornada de certa tregua, onde incluso en algúns momentos pudemos ver algunhas raiolas de sol. E esa necesidade de poder sair á rúa notouse e moito en lugares ao aire libre. E máis, era case unha necesidade para moitas persoas. Aunque parece mentira, este sábado en moitos puntos de Galicia volvemos ver o sol. Xa estábamos con escamas hasta. Unha pequena tregua tras un durísimo xaneiro que se despide cun balance de 28 días seguidos de intensas choivas, vento e neve. Moi duro, fíxose moi duro, isto xa é deprimente, Os nenos pequenos o noto unha barbaridade, o sea, no colexio están todos deseando sair. Por un lado, porque temos feita asociación de días grises a malestar, evidentemente o mal tempo dificulta que fagamos actividades que moitas veces nos reportan un estado de ánimo positivo. Dende o 7 de outubro e ata hoxe sumamos un total de 11 borrascas, 5 delas concentráronse neste mes de xaneiro. Pues muchas, porque cada vez tienen un nombre diferente, ya le perdí la cuenta. Por lo menos que, entre tanto, haya así un día como hoxe para respirar. Había gañas de sair da casa dado que o tempo inflúe indirectamente no noso estado de ánimo, pero os expertos aseguran que sempre hai alternativas para sobrelevar o cansazo climático. Que nos acheguen a esas cousas que nos fan sentir ben cando fai bo tempo. Pois deporte en espacios pechados, atopar outros lugares alternativos de reunión. O mellor exemplo atopámolo este sábado na praia de Samil. Sienta bien, te limpia y te refresca, o sea, te deja perfecto. Sí, te deja nuevo. Sen dúbida, a mellor das despedidas para dicir adeus a este duro e longo xaneiro. Pois en España, polo menos 32 provincias manteñen este sábado avisos por vento, neve e chuvias. As comunidades máis afectadas son Cataluña, Valencia, Aragón, as Baleares, sureste de Andalucía, ademais das cidades autónomas de Ceuta e Melilla. Máis de 500 veciños desaloxados en Xerez regresan ás súas casas tras baixar o caudal do río Guadalete. Mentres un cento de veciños de la Agreduela, los Tejos del Inglés e a zona baixa de las Pachecas continúan desaloxados. O domingo chegará unha nova masa de aire moi húmido a España que traerá chuvias na maior parte da península, menos probables, iso sí, no Mediterráneo e abundantes no oeste. E miren ben estas impactantes imaxes que nos chegan dende Plasencia. Un tornado acompañado dunha forte saraivada sorprendeu os veciños e arrasou en 3-4 minutos a zona norte da cidade. Foi breve pero intenso. Por sorte non houbo feridos. O que si deixou foron importantes danos materiais como os do aparcadoiro do Hospital Virxe do Porto e varios barrios onde o vento arrincou teitos, árbores de raíz e mesmo volcou vehículos. Ben, parece que non hai tanto, pero pasaron xa 6 anos dende que se detectou o primeiro caso de infección por COVID en España. Sí, o tempo pasa voando e, de feito daquela, aínda non éramos de todo conscientes do alcance que tería que foi a maior crise sanitaria internacional do século XXI.
O primeiro caso de infección por COVID en España registrouse o 31 de xaneiro de 2020 en La Gomera. Era un turista alemán que quedou illado no hospital. Daquela situación non xerou alarma, pero tardaría pouco en complicarse. A finais de febreiro xa se detectaban casos non importados. A comezos de marzo certificouse a primeira morte e o día 4 o primeiro caso en Galicia. O día 11 a Organización Mundial da Saúde declara a situación de pandemia mundial e pouco despois, o 14, España decreta o estado de alarma e o confinamento. Foron 3 meses pechados na casa en que tivemos que aprender a vivir sen apenas socializar fora dos núcleos familiares. A desescalada implicou a facerse a vivir coa máscara posta e con moitas restriccións que ian variando en función da situación epidemiolóxica. Foron meses de hospitais saturados, miles de mortos e moito medo ata que comezaron a chegar as vacinas. A pandemia da COVID aprendeunos quen son realmente os traballadores esenciais, os sanitarios, sí, pero tamén profesionais do sector dos cuidados, a alimentación, a logística ou a limpeza. O impacto económico tivo unha envergadura sen precedentes, pero superouse con medidas que salvagardaron o emprego e políticas monetarias expansivas. A día de hoxe o coronavirus é unha infección respiratoria máis coa que convivimos grazas á inmunidade adquirida e, sobre todo, ás vacinas. E ollo o dato, porque as enfermidades raras afectan a máis de 5.000 galegos. Por iso, o presidente da Xunta reuniuse coas asociacións de enfermos para escoitar as súas demandas. Alfonso Rueda lembrou que Galicia ten en marcha, dende o pasado verán, unha estrategia de enfermidades raras de 400 millóns de euros. Esa estrategia inclúe medidas para reducir os tempos de diagnóstico xenético, a ampliación do cribado neonatal ou un servizo de rehabilitación a domicilio. A menopausa é un proceso de cambio normal e natural no corpo da muller. Porén, 7 de cada 10 mulleres seguen sen recibir un asesoramento específico sobre isto por parte do seu xinecólogo. E hai anos era un tema silenciado. Por iso, hoxe na Coruña, a Fundación María José Jove e a Fundación Indaga reuniron diversos profesionais de saúde e o deporte para poñer o foco sobre os cambios durante esta etapa. Cada muller vive a menopausa dunha forma única. Mi menopausia, pues tremenda. Sofocos, cansancios, cambios de humor, todo. Dormir mal. Muchas sofocaciones, una ansiedad, sí. Muchos sofocos impresionantes. Para case todas é unha etapa de cambios profundos físicos, cognitivos e emocionais que chegan nun momento vital exixente no que a cotío se antepón o cuidado dos demais ao propio. De vital importancia a higiene do sono, o delegar tarefas, practicar a asertividade, poñer límites e comunicarse mellor ca familia e delegar responsabilidades. Cando o propio corpo pode chegar a ser percibido como inimigo, o exercicio físico sempre é un aliado necesario. Realizar 150 minutos semanais de actividade aeróbica moderada e exercicios de forza 2 días á semana xa reporta beneficios. Los beneficios son muy integrales, desde el aspecto mental hasta el aspecto físico. Tú puedes estar cansada físicamente, te vas a hacer un entrenamiento, te vas a hacer ejercicio físico y el reporte mental que te lleva el hecho de haber hecho ejercicio físico, hace que al final es posible que te acabes enganchando a lo largo de la vida, acabes haciendo ejercicio físico, que es lo necesario. Hago ejercicio todo lo que puedo. Voy a caminar, voy al gimnasio. As mulleres que transitan a menopausa necesitan acompañamento e información rigurosa, saber que pasa no seu corpo nunha etapa que pode e debe ser vivida con conciencia e benestar. Nun dos eidos nos que máis poñen o foco as consellerías de Educación é o abandono escolar. Unha cifra que este ano disminuiu. Galicia reduce esta taxa con respecto ao 2024 e acada o 10,4%. Isto tradúcese en que só unha de cada 10 persoas con idades entre os 18 e 24 anos non teñen ningunha formación. O dato está por baixo da media española. Unha das claves da comunidade para afrontar a renuncia nos estudos está na FP. Mais da metade dos cursos enchen as prazas xa na primeira convocatoria de matriculación e moitos mozos ven na FP unha saída real ao mercado laboral co 85% de inserción. De feito, a formación profesional tamén brinda oportunidades a todos aqueles que queiran regresar á comunidade. Abriuse hoxe o prazo do programa Retorna Talento FP para que 120 galegos que viven no exterior poidan volver a Galicia e cursar algúns dos 6 ciclos ofertados. A Xunta tamén traballa para pôr en marcha vías formativas inéditas en España como a FP Acelerada.
E un cento de tractores seguen bloqueando a autovía A52 a altura de Xinzo de Limia. Gandeiros e agricultores reclaman melloras, pero o sector manteñen as protestas contra o Tratado da Unión Europea e do Mercosur e o recorte previsto dos fondos da Política Agraria Común. As mobilizacións tamén se estenden por toda España e varios países de Europa. Tras máis dun mes de mobilizacións en diferentes estradas de Ourense, a tractorada plantexa manterse na autovía A52. O tráfico está sendo desviado polo centro de Xinzo de Limia. Vamos xa casi mes e pico, un mes e unha semana, estamos no punto de partida, o primeiro día. As nosas reivindicacións seguen sendo as mesmas, o caso que se nos fixo foi omiso, nos creemos que nos recibiron porque pensamos que nos íbamos cansar a primeira semana, que nos iban mandar a todos para casa, pero solucións ningunhas. En Adamuz continúan as investigacións ao tempo que se suceden os actos de lembranza e homenaxe ás vítimas do accidente. Unha vintena de vehículos e uns 40 técnicos da DIF seguen traballando sobre o terreo. Por outra parte, preto dun milleiro de cordobeses lembraron hoxe as vítimas nun funeral na Mesquita Catedral da cidade cunha ampla representación institucional. O número de falecidos elevouse a 46 e este sábado comunicábase que 14 persoas feridas seguen ingresadas en hospitais andaluces, 3 menos ca onte. En medio de la muerte, dando vida eterna. E a secretaria xeral dos socialistas valencianos, Pilar Bernabé, acusou o presidente da Generalitat, Pérez Llorca, por comparar as indemnizacións ás vítimas do accidente ferroviario de Adamuz cas axudas aos falecidos pola DIRA en Valencia. Mezclar las indemnizaciones de la responsabilidad civil que tiene cada administración o los seguros que cubren determinadas compañías. Lo que ha pagado el Gobierno de España para unos y para otros es exactamente lo mismo. Pola súa banda, o líder do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo, solicítalle á Comisión Europea axuda para aclarar o accidente de Adamuz. Asistiu ao cumio do Partido Popular Europeo no que se asinou a declaración de Zagreb. Feijóo pediu, ademais, unha revisión do uso dos fondos europeos dedicados a manter o ferrocarril e flexibilidade para que o futuro Goberno de España poida recuperar, dixo, a seguridade neste medio de transporte. Pediu tamén analizar a regularización de inmigrantes aprobada recentemente polo Goberno de Sánchez. Y esta regularización masiva va en contra de las recomendaciones europeas y en contra de la normativa del Pacto de Inmigración y Asilo. España vive la peor crisis ferroviaria de su historia y el Gobierno la está aumentando con la incertidumbre que producen sus mentiras. E sorpresa a dos pasaxeiros que empregan a alta velocidade de Renfe e Irio. Estas compañías din que non aplicarán a súa política de devolución do importe do billete polos atrasos que se deben ás limitacións temporais de velocidade. Sí, limitacións que, de feito, a DIF está aplicando en algunhas liñas. As opinións son diversas, pero a maioría coincide. Se non se devolven os cartos, piden que, polo menos, baixen o prezo do billete. A mí parece mal, como a todos me imagino. A ver, si pagas alta velocidade, deberían che dar alta velocidade, pois se non chegas por seguridade, pois o que teño que facer é baixar o precio dos billetes. Neste caso, que sempre os cidadáns suframos todo isto, pareceme fatal. He visto en las noticias que que no querían indemnizar. Lo que deben de hacer en todo caso es bajar los billetes. Si baja la velocidad, que bajen los billetes, digo yo. Pero la verdad es que me parece mal que si hay un retraso no se pague. O sea, es que al final tú pagas por un servicio caro, de alta velocidad e al final non te están dando ese servicio. É o que pensan os viaxeiros que chegaban á estación de tren no AVE desde Madrid. Para algúns o máis importante din é chegar a tempo. Que levemos sempre retrasos. A mí, por exemplo, non me interesa que me devolvan o diñeiro. O que me interesa é chegar a hora porque teño un programa de traballo ou de ocio ou de o que sea. Que son circunstancias especiais e que si é para favorecer a seguridade de todos, bueno, pues sí que o entendo. E para outros o máis importante é a seguridade, pero case todos os viaxeiros coinciden en que teñen sufrido atrasos estes días e os maquinistas non deixan de reportar incidencias nas vías. Pois a veces houve retraso, pero nós como non íbamos con presa, tanto nos tiña, pero bueno, que fora con algo puntual, pois chegou 10 minutos tarde polo menos. Vistas as noticias e os últimos acontecementos, prefiro a baixada de velocidade e non me importa o retraso, porque non íbamos a nada en concreto con unha hora puntual de chegada. Tuve hace una semana cuando vine que estábamos llegando a puntual aquí a Ourense, pero por ahí 10 kilómetros antes de llegar paró el tren y se quedó casi media hora ahí parado y iba solo metro por metro, así que llegamos media hora más tarde. Non sabemos a que hora vamos a chegar aún, pero en principio marchamos.
Un día máis non hai acordo. A folga indefinida de autobuses da provincia da Coruña aprázase ata o martes. Todo isto se non hai avances nas negociacións do novo convenio que continuarán o luns pola mañá. Os sindicatos exixen unha actualización salarial e melloras nas condicións das xornadas laborais, pero de momento non hai acordo coa patronal. Así que, se son usuarios deste transporte, non se preocupen porque o luns circularán os vehículos sen problema. Máis soldo, cantas máis multas poñan, é o que denuncian axentes da Policía Local de Lugo. Isto débese ao sistema de produtividade, polo que se rexen, segundo contextualizaron nun comunicado que emitiron. O modelo prioriza cantidade de sancións que se impoñen fronte a outras funcións policiais, como a prevención. Os que menos sancionan gañan cada ano uns 1.300 euros menos, aínda que realicen perfectamente o seu labor, segundo denuncian axentes da Policía Local de Lugo nun comunicado. Isto débese a un sistema de avaliación da produtividade que reduce o salario dos axentes que non acadan determinado nivel de sancións. Que ao final fomentan que esteñan buscando de forma activa pois calquer delito, calquer incumplimiento que igual hai que aplicar a outros procedementos. Na avaliación da produtividade priorízase sancionar fronte a outras funcións esenciais da policía, como a prevención, a presenza disuasoria ou a resolución de conflitos sen necesidade de multar, co cal incentivanse actuacións rápidas como sancionar dende un coche patrulla no que se van tomando fotos e multando masivamente fronte a outras actuacións que requiren máis profesionalidade, máis tempo e maior presenza física. Primeiro proteger a seguridade, non? E despois multar, pero bueno, ten que ser todo un conxunto logo. Mira, a función é a de protexer, a de axudar a poboación, e si, a función punitiva eu tamén entendo que ten que existir. Para moitos cidadáns esta situación agocha unha ansia recadatoria. Yo lo veo mal, porque eso lo que va a conllevar es que ellos van a multar más para ganar más dinero. Os axentes afectados presentaron recursos administrativos, pero non só polos cartos, senón porque entenden que o labor da policía non debe ser recadatorio, senón preventivo e orientado á convivencia e á seguridade. A revalorización das pensións segue no debate político e os partidos móvense na procura dunha solución. A suba para os pensionistas non está ameazada, malia que o Goberno non logrou convalidar o decreto ómnibus, que incluía esta revalorización acompañada de diversas medidas relacionadas co denominado escudo social. As formacións políticas que votaron en contra, Partido Popular, Vox e Junts, propoñen a votación autónoma do incremento salarial pros pensionistas. De feito, dende o Partido Popular, Cuca Gamarra reclamaba hoxe o Goberno de forma urxente que presente ese decreto que inclúa exclusivamente a revalorización das pensións. Dille a Pedro Sánchez que deixe de utilizar os pensionistas como reféns e insiste en que non se pode condicionar a revalorización das pensións a outras políticas que dende o PP non comparten, como é o caso da ocupación. Los pensionistas hoy, en manos de Pedro Sánchez, son unos rehenes que si no apadrinan ocupas, no tienen derecho a la revalorización de sus pensiones. Y ahí decimos que no. Pero lo que sí que decimos es sí a la revalorización. Sí a la revalorización, pero no a la ocupación. A Policía Nacional investiga un homicidio acontecido na localidade gaditana de Alxeciras. Un home de 45 anos foi detido como presunto autor da morte por arma branca da súa nai de 75 e por ferir gravemente o seu pai de 76 anos. O suceso aconteceu a pasada noite no domicilio familiar. O home foi detido mentre se atopaba no interior do seu vehículo no aparcadoiro dun centro comercial. Tras a súa localización, foi trasladado a un centro médico para unha valoración e, posteriormente, quedou ao dispor das autoridades policiais. A presidenta encargada de Venezuela, Delcy Rodríguez, anunciou unha amnistía para todos os presos políticos do país, pendente de aprobación na Asamblea Nacional. Mentres, a opositora, María Corina Machado, considera que esta amnistía só é posible pola presión dos Estados Unidos, unha opinión que comparte o líder do PP, Alberto Núñez Feijóo. A Lei de Amnistía Xeral de Venezuela está concibida para liberar todos os presos políticos e abrangue un período que vai desde 1999 ata a actualidade. É dicir, cobre as diferentes etapas e gobernos do chavismo. Iso sí, queda pendente da aprobación pola Asamblea Nacional un trámite que se vai axilizar ao máximo. Pido en nombre de los venezolanos y de las venezolanas que no se imponga la venganza, la revancha ni el odio. Estamos dándole una oportunidad para vivir en paz.
Para a opositora María Corina Machado, esta amnistía é produto da presión dos Estados Unidos e considera que Delcy Rodríguez non está facultada para liderar a oposición. No hay manera que una persona que ha sido corresponsable pueda generar la confianza o estabilidad. Eso no existe. A noite pasada seguían apostados os familiares de presos políticos a carón da temida prisión helicoide de Caracas, que, por certo, a raíz desta amnistía pasará a converterse en un centro deportivo e de servizos sociais. Nos seguiremos en la lucha hasta poder abrazar a los nuestros que también han sido víctimas de este terror. Yo tengo a mi familiar cohibido de libertad hace 2 meses, pero hay personas que tienen 5 años. O máis. O líder do PP, Núñez Feijóo, sinala nas redes sociais que Delcy Rodríguez non actúa por convicción, senón por orde dos Estados Unidos, e lamenta que o goberno español non presionara para a amnistía. Mentres, o ministro de Exteriores, José Manuel Álvarez, falaba co seu homólogo venezolano para darlle a benvida a amnistía e manifestarlle o apoio á transición no seu país. Tamén no exterior, Estados Unidos sobrevoa a costa de Irán con avións espía armados con torpedos e misís en busca de obxectivos. O goberno iraní está disposto a negociar co país norteamericano a fin de evitar un ataque militar co que Donald Trump leva semanas ameazándoos. Polo menos 88 persoas faleceron neste sábado nunha ofensiva no sur de Pakistán. Foi unha operación coordinada por grupos insurxentes contra decenas de lugares na provincia de Baluchistán. Esta ofensiva desencadeou combates deixando polo menos 10 policías, 11 civís e 67 insurxentes mortos. E xa metidos de cheo no Entroido, en Xinzo esta fin de semana novamente hai festa. Estánse preparando pro domingo oleiro. Pero antes, se algo sobra na limia, é troula. Esta noite tócalle o Meco, a súa quenda. Xoel Rodríguez, xa colgaron. Pois o Meco, David Antía, xa está pendurado no medio da Praza Maior de Xinzo de Limia, na capital desta comarca. Esta tarde foi, dende logo, unha tarde de moita tradición e tamén moita emoción para os veciños desta localidade, pero sobre todo para os visitantes chegados dende distintos puntos de toda a xeografía galega. Acompañado polos fachóns, tamén polas corozas ou polos tamborileiros, chegaba ese Meco a iso das 8 da tarde en medio da praza, onde xa está pendurado e onde vai quedar colgado ata o remate deste Entroido. A visión posta xa no domingo oleiro de mañá, pero como podes ver as miñas costas, a de hoxe apunta que vai ser unha noite tamén de moita troula. A procesión do Meco, acompañado polos gaiteiros e as corozas que veñen significando, bueno, pois a purificación do lume que empezamos ahora por neste tempo. É unha festa moi interesante. É un fin de semana moi significativo para aquí. O seguinte é o corredoiro, que cancelen as pantallas. Que para nosotros Un sentimento. É mágico. Un sentimento, como dixo o meu compañeiro. E nas aldeas de outra vila ourensá, en Maceda, tamén xa están de Entroido. Hoxe a veciñanza dos 8 lugares do Val de Tioira enfrontáronse na loita de regueifas do Reinado de Carguizoi e Santa Marta. Unha actividade máis do seu Entroido rural que se perdera hai uns 70 anos e que recuperaron o ano pasado. O pobo de Tioira anda acusando o gran reino de Carguizoi de varios roubos que sucederon na comarca. E iso non pode ser. E ímolo resolver ante o Consello das Novas. Viva Carguizoi! Así comeza este ano a loita de regueifas entre a veciñanza dos 8 lugares do Val de Tioira. É como que quedarse co reinado, o reinado tiña que salir aos outros pueblos. Eu que me acordo de cando eu era pequena, porque isto deixou de facerse cando eu era pequena, xa se deixou de facer hasta ahora. Porque unha cousa, bueno, pois eso, que estaba un pouco esquecida, sobre todo porque é algo feito pola xente do pueblo, que é super intergeneracional, que, bueno, participan os nenos, as vellas, os vellos, todo o mundo, e é moi bonito. E así é o Entroido Rural de Maceda, unha festa única que segue a recuperar a súa historia perdida. Pois o tempo que ti veches, igual foi para roubala que me di que ti non mentes. E finalmente coñécese quen é o culpable do roubo da serpe do cruceiro de Tioira. No Consello das Novas teñen que escoller quen é o culpable. Sin dúbida alguna que o culpable do roubo da serpe foi o Crego.
E a presenza dos felos, os protagonistas son a alegría da xente que os agarda cada ano. Eles a nosa, porque se non houvese esa xentiña, sobre todo a maior, que se emociona ao vernos, pois perdería a súa esencia, que é o do felo de ir a esas aldeas. E a xente maiorciña fai moita ilusión cando nos ve os felos chegar ao pueblo e darlle algo de ambiente. Que é o mellor do entroido de Maceda? Home, os felos. Os felos son os felos. É a autoridade do entroido. E os felos son pícaros e trastes por natureza. En Ourense o entroido é innegociable. Sí, oxalá estar aí, Hai que rematemos imos para ali. Bueno, xa saben que esa información, tamén moita máis, continúa sempre actualizada minuto a minuto na nosa página web en g24.gal.